A conselleira do Mar participou en Ankara na presentación oficial do proxecto de desenvolvemento de capacidades para as organizacións de produtores pesqueiros promovido pola Unión Europea. Esta iniciativa, dotada cun orzamento dun millón de euros, desenvolverase durante un ano prorrogable en 3 meses máis. O obxectivo é prestar asesoramento á Dirección Xeral de Reforma Agraria da República de Turquía para mellorar a competitividade do seu sector pesqueiro a través do desenvolvemento das organizacións de produtores. Fue un proyecto que se presentó ante la Unión Europea, un proyecto de cooperación entre Turquía y España a través de la Comunidad Autónoma de Galicia, un proyecto que busca fomentar y desarrollar las organizaciones de productores pesqueros en los dos países. A elección de Galicia para liderar este proxecto non é casual. Ademais da súa competencia e experiencia no sector marítimo pesqueiro, a Dirección Xeral de Reforma Agraria de Turquía valorou as similitudes entre a estrutura pesqueira de ámbolos dous países, marcada pola flota artesanal e a dispersión xeográfica dos portos. Hemos cometido errores, por supuesto, pero también hemos conseguido muchos aciertos. Esos aciertos son los que queremos ayudarle a conseguir a nuestro país vecino, a nuestro país amigo, a Turquía, y también aprender de ellos. Turquía en estos momentos tiene un fuerte desarrollo de su actividad en acuicultura y creo que el trabajar juntos Turquía y Galicia, España, pueden hacer que la Unión Europea siga siendo fuerte en un sector de actividad económica importante como es el sector marítimo pesquero. Rosa Quintana puxo en valor os esforzos que está a realizar Turquía, ao igual que Galicia, en materia de ordenación e control, especialmente na loita contra a pesca ilegal.